O cambio da empresa concesionaria da liña de transporte público da Xunta de Galicia permitiu ao Concello de Boiro recuperar os bonos transporte para persoas usuarias de servizos sociais que non se poden costear os desplazamentos en autobús para acudir a servizos básicos. Desde o Departamento de Servicios Sociais recuperamos uns tickets, un bonos de transporte que a verdad que facía moitos anos que non se facían. Tamén é certo que agora mesmo co cambio de licitación e de xestión e da empresa por parte da Xunta, entonces sacamos uns bonos de transporte para persoas, aqueles usuarios e usuarias que detectábamos que sí que había demanda, para aquelas persoas que non tiñan a capacidade económica para transportarse a Ribeira, a Pobra e Santiago de Compostela. A Ribeira, a unidade de drogodependencias e Hospital do Barbanza, para a Pobra, para as oficinas da Seguridade Social, e para Santiago de Compostela tamén para os hospitais e complexos hospitalarios, non? Servizos Sociais adquiriu os bonos en función das necesidades detectadas entre os seus usuarios. Xa son usuarios, xa desde os servizos sociais xa os coñecen, xa saben quenes son, xa saben que non teñen as necesidades, entonces é unha axuda máis, non, para aquelas persoas ou para aquelas familias que, como xa digo, cumplindo os requisitos teñen esa necesidade e non se poden costear, pois ao mellor semanalmente ir ata Santiago, ir e volver, ou ir casi cada 3-4 días a Ribeira, tanto ao UAZ como ao Barbanza, e isto é unha axuda para eles, non? O edil de Servizos Sociais explicou que valorarán a ampliación do número de usuarios se detectan un incremento na demanda.